¿Por qué producimos tanto marisco? Achégase a época estival e quizáis comecedes a escoitar a xente de fora dicir riquísimo el marisco y baratísimo. E a verdade é que sí, está moi bo e barato se cobras 5.000 euros ao mes e a verdade é que temos moito marisco. Pero por qué? Galiza representa o 85% da producción de mexillón de España. É unha das principais potencias en explotación acuícola do mundo. Por qué? A que se debe isto? Non hai ninguén nin sementando o mar como se fose unha leira, nin botando esterco. O motivo polo cal a produción das rías e as augas galegas é tan alta débese a un fenómeno que se chama afloramento, ou en inglés upwelling. O afloramento non é máis que o ascenso de augas frías e ricas de nutrientes dende o fondo cara á superficie. Como acontece isto? Cando os ventos de compoñente norte ou nordeste, é dicir que veñen do norte ou do nordeste, arrastran auga, non o arrastran de norte a sur. O que sucede realmente é algo como isto. A primeira capa de auga desprázase un pouco á dereita respecto á dirección do vento. A segunda capa, outro pouco á dereita respecto á primeira capa. A terceira capa, outro pouco respecto á segunda capa. E así sucesivamente. O resultado é que o transporte de auga neto é 90 graus cara a dereita respecto á dirección do vento. Esta espiral de movemento é a espiral de Ekman, que representa o movemento das capas dun fluido, neste caso a auga, en consecuencia do efecto Coriolis. O efecto Coriolis é a forza inercial producida pola rotación terrestre no espazo, e tende a desviar a trayectoria dos obxectos que se desprazan sobre a superficie terrestre. No hemisferio norte, cara a dereita, e no hemisferio sur, cara a esquerda. Isto non quere dicir que se ti vas ao mar e sopras, a auga vai a desviarse cara a dereita. Isto só acontece con grandes masas de auga e vento. Moi ben, Diego, que ten que ver todo isto co marisco? Bueno, pois o queres saber, só tes que suscribirte e esperar porque vou a contar agora mesmo dun xeito moi sinxelo. Esta capa de auga superficial que é arrastrada cara ao océano ten que ser substituída por máis auga. Do contrario, quedaríamos sen auga nas rías galegas. A masa de auga que substitúe a arrastrada é a que vén do fondo, que é máis fría e rica en nutrientes. Estes nutrientes impulsan a proliferación dos organismos que son a base da cadea alimentaria en ecosistemas acuáticos, o fitoplancton. E unha vez que temos unha grande e forte base na cadea alimentaria, podemos sustentar unha grande diversidade de organismos, neste caso, de peixes e mariscos. Pero acaso as rías galegas é o único lugar onde só sucede este afloramento costeiro? Non, de feito, acontece en case toda a costa atlántica de África e a Península Ibérica e en moitos sitios máis. O que pasa que a situación das rías galegas, tanto en latitude, próximas ao anticiclón das Azores que lle proporciona os ventos do norte e nordeste, a xeomorfoloxía das rías, eses vales fluviais, e a orientación cara a oeste, fan que as rías galegas sexan un dos lugares máis produtivos do mundo. E isto foi todo, se vos gustou, podedes compartilo coa vosa xente e vémonos en seguintes vídeos. Abur!